A Xunta e o Concello de Portas colaborarán na mellora de diferentes centros da vila. As reformas centraránse na escola infantil e no centro de día. A colaboración é posible grazas ao modelo de cofinanciación instaurado polo Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. Temos aí un modelo de cofinanciación, os concellos teñen que pagar unhas liquidacións periódicamente, o que facemos é que parte desas liquidacións, en lugar de afrontalas pagando a liquidación, poidan executarse en melloras, non? Entón, iso, periódicamente, facemos, consensuamos co concello cales son as melloras necesarias e cales son as que se poden afrontar con este modelo de cofinanciación. Os centros contan na actualidade con 40 usuarios cada un. As reformas están centradas na mellora do seu benestar. Se está planteando de meter tarima flotante no chan, pintado, adecentamento de certos baños, e, por exemplo, no centro de día o que se está planteando é que a calefacción eléctrica vamos a cambiar por unha de gasoil, entonces, o sea, de caldera de peles, entonces eso implica meter radiadores, agua, toda a instalación. Son melloras que van ser para os usuarios por eficiencia energética, sobre todo. Dende o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar tamén anunciaron que a cota na escola infantil será gratuita para os segundos fillos e sucesivos. A partir do vindeiro 1 de abril, do mes de abril, as familias con máis dun fillo, ese segundo fillo ou sucesivos, non terá que pagar ninguna cuota, será gratuita a atención educativa na escola infantil. Os técnicos da Xunta están a avaliar as instalacións para determinar a contía das melloras a realizar. Unha vez establecidas, ambas administracións procederán á elaboración do orzamento.